you have to speak both languages. Evangelina? Buscar outros métodos educativos dos que obter mellores resultados e adquirir outras competencias ao tempo que formarse son teimas que teñen moitos docentes. Aprender para mellorar foi o obxectivo que dende o primeiro momento tivo Pilar Sánchez, unha moza chantadina que exerce no CEIP plurilingüe de Tirán, en Moaña, e que ven de vivir unha experiencia deste tipo a través do programa Piale. Estas imaxes corresponden a actividades cotiás no centro educativo no que se somerxeu en Ottawa, a capital canadense. Eu estive en Canadá participando no programa Piale, que é unha actividade formativa que organiza a Xunta de Galicia para mestres de linguas estranxeiras, co obxecto de fomentar a actualización metodolóxica e de mellorar a competencia en comunicación lingüística do profesorado. Participamos 70 profesores de todo Galicia que tivesen algunha vinculación co inglés, xa ben sexan especialistas de inglés ou que utilizasen a metodoloxía CLIL, que é impartir unha asignatura na lingua estranxeira, no inglés. Estivemos ali 4 semanas nun programa de integración, tiñamos que estar nun centro pois formando parte da vida educativa, pois estando cos profesores, indo a reunións, a claustros, actividades formativas da lá. No seu colexio do Morrazo imparten Ciencias Naturais e Plástica en lingua inglesa. A metodoloxía CLIL integra o contido e a lingua estranxeira e iso é o que facilitou a entrada desta mestra no programa da Xunta. Cales foron os principais aprendizaxes que ti traes de ali? Pois o que máis me chamou a atención de ali é a liberdade individual, como tratan o alumnado por ser quen son, sen tanta norma, sen tanto non fagas isto ou tes que estar ali. É moito máis flexible, aínda que ocupa un dos primeiros postos no informe PISA, pois é un sistema menos estructurado que aquí e non están tan centrados nos contidos, senón nos valores éticos e na formación da personalidade, especialmente en infantil e primaria. Sería unha metodoloxía a importar, digamos? Sí, totalmente, porque teñen mellores resultados, a vida do profesorado é como máis relaxada, é un pouco máis informal, sen tanto contido curricular, que ao final, no meu caso estamos en primaria, entón priman os valores e a educación e formarse como persoas. Canadá é unha sociedade moi multicultural e moi diversa, onde aceptan todo é benvido, todas as comunidades son aceptadas e encaixan. Eso para formar a sociedade é fundamental. As mensaxes positivas e para a reflexión ao longo de todo o colexio son a porta de entrada nos centros públicos. A educación ten que ser para todos por quen ser quenes son, se todos pensamos igual, ninguén está pensando. Desde o punto de vista, digamos, de vivencia máis persoal ou social, non? Como foi para ti pois esa integración ali? Pois a verdade é que ter unha oportunidade así de ver ese sistema dende dentro e poder observar cambiache a tua perspectiva profesional, porque te plantexas cousas que se lees ou se ves non é o mesmo que se estás ali e as vives. Entón a verdade é que é unha experiencia que te replantexa a tua profesión e que che fai empregalas no día a día porque ves que de alguna maneira funcionan e dan resultado. Chegou a esta experiencia a través da oferta de programas da Xunta para profesores e a idea era ver como conviven inglés e francés e poder tirar conclusións pro ensino plurilingüe aquí. Os nenos funcionan moito mellor co reforzo positivo, non tanto sinalando o que fan mal, senón todo o que fagan ben por pequenos que sexa, porque é un cambio que ao longo do tempo quero dicir, eleva máis tempo, pero despois eles van facendo as cousas porque queren e non porque ti lles tes que decir o que teñen que facer ou non, é algo que se forma. Estes programas, canto máis se poda ver e participar noutras actividades formativas fora, aquí, porque ás veces tamén hai moito que aprender de nós, dos veciños, nada máis, pois... Recomendable. Sí, totalmente recomendable.